unha bombona, pois, claro, tiña unha destas estufas, entón eu sentei con ela ali na súa cociña e contoume as necesidades que tiña a casa, que así ver, que son moitísimas, non? E bueno, pois, ali estabas ben, de calor, pero en canto te movías un pouquiño, saía o bazo da boca, ela vivía pero cun frío tremendo, e pedía que lle arreglaran o tellado porque gaña, pois, 300 euros ao mes. Bueno, ela apareceu morta esta mañá. Entón, é unha situación dura, costa incluso contalo, porque coñece cariño a xente, non? Ela contou para o programa que lle pasaba, hoxe non está con nós, e imos saber tamén pois, a situación do que aconteceu esta mañá. Imos ver ese avance do que é o informe e do que ela, da súa propia voz, nos contou. Gregoria ten ningún burato na cociña? No, tengo tres. Claro. 1, 2 y 3. Tengo mi habitación, muy bonito, con chiringallas. Luego hay otro en el váter. Ir a unha residencia que me digo? Nada de nada. Non hai maneira, non? No hay manera. Vostede quere quedar na súa casa. Exactamente. No le pido que me la hagan de arriba abajo, o de abajo arriba. Le pido solamente el tejado y que me tapen esos duraznos. ¿Tanto es pedir o qué? Esa é Gregoria, ou era Gregoria. Eu atopeina dentro da situación na que vivía, pois unha muller moi espelida, que falaba moi ben, que lia libros moi gordos de Isabel Allende, que eu vina con vida, de verdade que sí, dentro desa situación na que vivía, pois, chea de frío. Estivemos falando, bueno, meteuse comigo, porque veu que eu estaba embarazada, entón, pois, estivo meténdose comigo co tema do embarazo, cumplía, non lembro ben se 72 ou 73 anos, o día de noite boa. Eu nacimo de Nadal e tamén estivemos falando pois desas cousas e tal. E hoxe pola mañá algo pasou, chegaron a casa e Gregoria non estaba con vida, pero que ademais non sabemos exactamente cando faleceu, non? Nós temos o teléfono a unha das persoas que estaba prestando axuda a esta muller, a Gregoria. Gregoria estaba asistida por un ONG que se chama A Baña Solidaria. Está con nós Ana Paramos. Hola, Ana. Hola, boas noites. Moi boas noites. Eu estou ainda impresionada desa situación. Ti chegaches a casa cando? Hoxe pola mañá? Pois eu non, foi unha compañera que vai a facer a limpeza, eu son un pouco que estou supervisando todo o traballo delas, e chegou para facer a limpeza, ela contaba que estaba dormida, e, bueno, Gregoria porque echaba a porta, entón, pois, subiu, ao que te despois estaba aí, e foi á habitación e xa topou morta. Esta compañera, o domingo, estivera, bueno, falara con ela, había así un pouco triste e tal, e a levou a pasar o día con ela, pode decir que polo menos foi unha boa despedida, porque estivo con ela na súa casa, comeu quente, duchouse, bueno. Ana, porque esa muller que hoxe atopou morta é Yolanda, verdade, que tamén sai na nosa reportaxe? Sí, é ela, sí. Yolanda facía cousas que máis do que se lle pedía, ela pertence a un ONG e tiña que acompañala, pero levaba mesmo a súa casa, a casa de Yolanda, para que a tivera unha ducha quente, por exemplo. Por exemplo, cousas que non se lle piden, pois, pero que o corazón que che fai obrigache a facer estas cousas, porque hai moita necesidade e ves este caso e esta señora e tens que facer algo, e loitar para que, bueno, que polo menos puidéramos alindarlo, que era o que lle pedíamos ao Concello, que axudar a esta señora e que puidéramos alindarlo, pero vamos, non puido ser e pasou o que nos teníamos. Ana, sabemos de que morreu? Pois, creemos que de frío. Ela apareceu na cama, por o que me fixo da tanto médica como da funeraria levaba máis de 24 horas. Non sei que xa levaba tempo morta, e eso, hasta que fóramos a topala, senón estaría ali xa de descarto. Ana, graciñas por estar hoxe con nós, ainda que sexa pois, darnos esta triste noticia, pero agradecemos este esforzo que fixeches. Moitas grazas. Moitas gracias a vos. Ata loguiño. No Non queríamos contar simplemente que hai maiores que queren estar ata o final na súa casa. Ela podía estar nunha residencia, non quixo estar nunha residencia, quería que lle arreglaran a súa casa. De alguna maneira isto non se deu artellado a tempo para que hoxe Gregoria pois disfrute da súa casa en condicións, e si queríamos rendirlle tamén esa pequena homenaxe pola nosa parte. María, moitas grazas por estar esta noite en Vivir Aquí.
pesar de ter que contar unha noticia triste, unha mala noticia, a próxima semana veremos ese informe concreto. Gracias, María. E dende aquí dicir tamén